Convidades. Boas tardes, ela é Daniela e eu sou Vanessa e vamos a facer unha entrevista con motivo da celebración do Día da Muller. Para comenzar, poderia dicirnos cal é o seu traballo? Pois, vamos a ver, eu son bióloga e traballo de asistencia técnica na Cofradía de Pescadores de Noia, desde 2003. Mais ou menos, en que consiste o seu traballo? Bueno, o traballo de asistencia técnica ten unhas tarefas básicas que ven dadas pola administración, porque o noso traballo primeiro empezou con convenios, a Xunta de Galicia, a Consellería do Mar, e ora vai por proxectos anuales. Entón, neses proxectos anuales que ti presentas a subvención, financiada polo FEM, e parte pola Xunta tamén, pois veñen as tarefas que ti tes que, mínimas que tes que, bueno, que tes que facer nese proxecto para esa subvención, non? De que veñen os soldos das asistencias técnicas. Normalmente nas cofradías que hai marisqueo, casi todas, hai unha asistencia técnica. Somos sobre 50 entidades, máis ou menos, que teñen asistencia técnica. Entón, as tarefas solo hai para marisqueo, solo traballamos en marisqueo, non traballamos en pesca. Entón, as tarefas básicas que facemos son, por un lado, está todo relacionado cos plans de explotación marisqueira. Cando se explota unha praia, hai que presentar un plan anual de explotación con os contidos que se asustan a unha normativa. Non sei se me estou liando moito, se me entende. Sí, un plan de explotación anual. Por exemplo, esta campaña na que participan os mariscadores de Noia, hai que presentar todos os anos un plan marisqueiro, onde se di pues, as persoas que van, que están autorizadas, os barcos que están autorizados, os cupos que van a coller, as playas que van a traballar, o calendario, o número de días, unha serie de cousas, non? Que che xa normativa, eso despois é aprobado pola Consellería do Mar. Mensualmente ti tens que pedir tamén permiso para apertura, según ese plan, para ir a traballar. Bueno, todo eso, as asistencias técnicas axudan a xestionar todo eso e a elaborar eses plans anuais. Si ti vas a explotar un recurso, exíxense tamén que ti evalúes a cantidad de recurso que tes anualmente para poder eles valorar se dan permiso ou non para o ano seguinte. Entón, outras cosas importantes que facemos é dúas veces mínimo ano temos que facer muestreos dos bancos, muestraxes para avaliar o recurso das diferentes especies que se explotan. Vale. Normalmente fanse en primavera, agora en abril poden empezar a facelos cando acaben de mariscar. Antes de que empece a campaña, que é en setembro. Setembro, agosto. Se empezan en setembro, teñen que facelos en agosto. Son as mostrases. Que máis cosas facemos importantes a que estamos obligados? O tema dos bivalvos, que basicamente nos recursos que traballamos as asistencias técnicas, aparte de outros recursos, como percebe, ourizo, pero os que traballamos con bivalvos, os bivalvos están sometidos a un control continuo de salubridade, porque pola bioloxía que teñen, tenden a acumular todo o que hai na auga, contaminantes que pode haber, como son, por exemplo, pues, vertidos fecales, que normalmente hai no mar, ou tamén de orixe natural que nos fai mal, como son as biotoxinas. Entón, continuamente hai que estar facendo análisis para ver se están ben para o consumo ou non. Entón, nós somos os encargados de enviar as mostras, de coller as mostras nos punto de control que nos indica o INTECMAR, porque esa vixilancia fai na Consellería do Mar, pero necesita personas que collan xusto as mostras que eles piden nos puntos que eles piden. ¿No? Por outro lado, nos servimos de mediación entre a Consellería do Mar e os mariscadores de interpretación deses resultados ou normativas que podan sair ou, bueno, non poden estar chamando 4.000 mariscadores a Consellería do Mar diariamente para saber o que deron os resultados. ¿No? Nos somos, tamén para interpretálos. Vale. Ese é unha outra das cousas. O que máis mostras mandamos son de microbioloxía, polos vertidos fecales e de biotoxinas polo tema das mareas vermellas, que, bueno, unha, mareas vermellas, unha palabra que todo o mundo está familiarizado, pero, bueno, de fitoplancto que produce biotoxinas. Despois, que máis facemos? Todo o seguimento dos plans de explotación, o sea, canto se entra diariamente, o que se captura. Por exemplo, ahora, todas as capturas de Noia téndelas en pescadegalicia.com semanalmente. E coincide xusto ca campaña, porque aquí non entra nada de outro sitio. Entón, que pasa? Que ahora se entrades e dices, carai, que pouco se está collendo Noia? Se está produciendo pouco.
Bueno, é un tema de prezos, non é que haxa pouco, é que os topes están moi baixos para intentar subir os prezos. Entón, se non hai unha asistencia de TARS que se interprete esos datos e que os este documentando, a veces é difícil saber de onde veñen determinados datos, vale? De capturas. Entón, seguimos capturas, seguimos número de persoas, que máis seguimos? Noia, a cofradía de Noia é bastante potente, ten unha infraestructura bastante forte porque invirte moito na xestión dos bancos. E unha das cousas que ten, que non ten unha cofradía, por exemplo, é unha estación hidrográfica, onde cada hora se está medindo toda a serie de parámetros de físico-químicos da auga, non? Pois todos esos datos tamén os manexamos nós, por si hai pois unha riada, que nos baixa a salinidade, saber canto tempo dura ese baixo de salinidade, porque é un medio moi complexo. Estamos nun estuario, nun esteiro, e as condicións físico-químicas están cambiando continuamente cas mareas, cas precipitacións, cas estacións, entón é un medio complexo de seguir. Entón é moi importante monitorizar. Por outro lado, os bivalvos teñen un ciclo bastante complexo, porque teñen unha fase de larvaria, despois teñen unha fase de fixación, unhas especies son máis longevas que outras, entón, a veces fallache, por exemplo, a produción, pois tens que saber en que fase fallou eso. Se tens un seguimento continuo, son especies de crecimento rápido algunhas, por exemplo, o berberecho, de un ano para outro xa ten talla comercial. Entón, se ti anualmente non fas un seguimento de larvario, de fixación, de que crece, ti non sabes en que punto che pudo fallar esa produción, non? Bueno, e despois, esos son, creo que non se me olvida nada, plans de explotación, elaboración, temos que presentar anualmente os plans de explotación en data e forma, nos axudamos a recopilar todos os acordos que se tomen na cofradía, plasmarlos nese documento e presentalo, tamén o levamos nos. E somos tamén intermediarios entre a administración, que vixila eses plans, e os mariscadores. Nos sempre estamos nun posto intermedio aí, para os científicos, para a administración, para os mariscadores, somos un pouco un nexo así de unión das cofradías. E, por certo, é unha figura que a asistencia técnica, que é algo bastante que é propio de Galicia, que se está exportando a outros sitios de España, por exemplo, en Murcia, que sei que agora é asistencia técnica traballando con pesca, pero é un modelo que suscita bastante interés no resto do mundo, porque son técnicos, biólogos que traballan en campo. Hai biólogos de bata e hai biólogos de bota, como dixen aquí. Entón, biólogos de campo. No que na muller, por certo, cada vez está collendo máis peso, non? Non sei que máis me queres preguntar, porque yo me lío. E podo seguir, que facemos moitísimas cousas. Esas son as básicas que nos exixen os proxectos. Ah, e agora estamos facendo, desde hai 2 anos, vixilancia ambiental, porque temos que integrar a Directiva Marco da Estrategia Mariña. Entón, nos planos de explotación tamén temos que vixilar a biodiversidade dos bancos, o tema das basuras, as especies comerciales, que aquí é todo de orixe natural, entón tamén nos dá, son especies indicadoras do estado de conservación dos bancos marisqueiros, porque a nosa producción depende da boa conservación deste ecosistema que temos aquí. E agora iso tamén está integrado nos planos de explotación, porque non nos exixen as directivas europeas. Entón, como decidiches dedicarte a iso? Bueno, eu cando que vei bioloxía, souben que quería dedicarme... Bueno, eu estaba en cuarto, e salín pola porta e dixen, como se chama esa árbol? Non teño ni idea. E ninguén me vai ensinar aquí, polo que parece. Entonces aí empecé a darme conta que o que quería saber era interpretar o medio, saber se as especies da que estaba rodeada, salir ao campo. Entonces empecé a meterme en traballo de campo. Estuve traballando en consultoría ambiental uns anos, por medio de becas, con departamentos universitarios. Tamén estuve como autónoma en consultoría ambiental, traballando máis en temas de conservación, seguimiento de obras. Pero tens que facer moito campo e aprendelo ti no campo, iso na facultade non cho ensina. Antes de vir para aquí, estaba traballando na Directiva Marco da Agua de ríos, facendo o que estou facendo aquí, pero en ríos. Isto é entre o río e o mar tamén. Entón, facíamos trases de ventos para ver a calidade dos ríos, en plan, mirábamos, además de físico-química, de calidade das aguas, pois hai índices biolóxicos. Entón, mirábamos todas as especies que vivían no ventos do río, para caracterizálos. Iso é o que estaba facendo antes de vir aquí. E tivo influencia a súa familia na túa decisión de facer iso?
Querría decir que no, pero auso. Porque eu non sabía que... Eu sabía que quería estudiar algo de ciencias, porque era o que me gustaba. A mí estudiar filosofía faltaba ben. Era nada filosófica en aquel tempo. Ahora sí me interesa máis, ves? Ahora sí leo máis cosas dese tempo. Pero daquela... Chapar non me gustaba, entonces a mí preferir de matemáticas ou de biología ou de física que poñerme a estudiar algo de historia, por exemplo. Entonces non sabía que estudiar, fui un ano a Inglaterra, estudei inglés, malo será que non me faja falta, e así penso que vou a estudiar. Pero miña nai xa me dixera por atrás, podía ser bióloga. Eu bióloga. Eu quería ser física, pero foime mal en COU en física no último ano e boteime atrás. E ao final parece que non, pero pesan as cousas que che digo os pais, pesan que... E vive para aquí e dixen, bueno, pois bioloxía, veña. Sí, pero sí. Dentro da túa familia tiñas xa alguén que se dedicase iso? Non, na miña familia son dos primeiros universitarios. Miña prima máis eu. Sí. E respecto ao traballo, como se prepara un para desenvolvelo? Bueno, eu creo que no meu traballo, polo menos, tens que ter algo de vocación. Porque senón non aguantas o tirón. Non foi fácil, non é fácil encontrar un traballo. De feito, hai uns anos que dís, bueno, realmente vou me dedicar a isto, creo que vou tirar por outro lado. E pensé, porque é difícil, eu estou moitos anos con becas. Ao principio incluso pagas por ter experiencia, meterte en grupos que fagan traballos. O primeiro traballo que fixo, que foi un inventario de estudio medioambiental, paguei eu os gastos de colaborar, porque quería aprender, ¿no?, como se facía. Que me preguntaste? Perdona, que xa me perdí. Que como se preparaba un... Como se prepara? Moito traballo unindose a grupos que traballan, que como a ti teñan esa inquietude, e facendo moito traballo pola túa conta, porque hai experiencia que se queres salir ao campo e aprender, hai moitas cousas que tens que coller de guías, de xente que sabe, e tirarte ao campo. Colaborar no que che vai aparecendo. E unha cousa vaiche levando a outra. E cantos anos te levas dedicando a isto? Pois desde o 95. Eu me acabei a carreira en 97, pero xa no 95 foi cando fixen ese primeiro colaboración do estudio departamental, despois sobreviven a base de becas, basicamente. Fixen algo de educación ambiental tamén, dos anos por colexios, cousas varias. Síntese realizada no traballo que realizan? Sí, valeu moito a experiencia que tuven antes de entrar aquí, porque eu en principio non me impoñía traballar no traballo que iba a facer, porque eu demostré os fixera moitísimo, pero sí me impoñía o tema de a realización dunha cofradía. De feito, cada cofradía é un mundo, e tardas anos en conocer como funciona, sobre todo unha cofradía tan grande. Ao non ser do sector, eu non tiña a familia relacionada co marisqueo tampouco. Bueno, eso, calquera que sea de aquí, eu estudiei sempre en Noia, pero o marisqueo era sempre algo que queda tan cerca e tan longe, ao final saber como está organizado todo, ¿no? Xa dentro do teu traballo, predominan os homens ou as mulleres? Bueno, na cofradía de Noia, o que sei, todo que os empleados de Lonxa son máis mulleres que homens. As administrativas de Lonxa, que fan un traballo, somos as lonxas máis importantes de Galicia, en Vivalbos, son mulleres. A carga e descarga do marisco e tal, suelen ser mulleres, que non é frecuente. Crees que hai algún motivo en especial porque iso sea así? Supoño que sí, pero non os contrato. Para os ordenadores e todo ese, suele haber mulleres. Non o sei, supoño que... Non o sei, iso tens que preguntar a eles. Sí, pero sí, sei que hai un porcentaxe grande de mulleres. Despois nas oficinas, son a única que traballa ali nas oficinas. Ah, non, hai tamén ben unha, sí, de vez en cando, sí, hai outras contratadas, que é outra muller, e así de memoria. Despois no criadeiro, que agora está cerrado, pero que se vai a volver a abrir, pois había dúas mulleres e Alguna vez viviu ou soubo de alguna discriminación de xénero?
entre homes e mulleres? Evidente, e si claro meridiano, no. Que recuerde. Que no meu traballo. Discriminación no meu traballo por ser muller, non me recordo. No que no ámbito que eu me movo, que é unha que a cofradía son 2000 persoas, o sea, me refiero que no ámbito de traballo que por ser home ou ser muller, discriminación, non che digo que non hai houbera, pero eu non un caso de decir si, sí, xa me acordo que era eso, no. O seu traballo, falando xa un pouco da economía, supón unha fonte fundamental ou é un simple complementario no seu traballo? No meu traballo é fundamentalísimo. Miña casa, o meu fogar, é o meu sueldo, principalmente, vamos. Se tivera que escoller o que máis lle gusta do que fai, sí, do traballo, que sería? Pois o contacto co medio natural, coa natureza, é o que máis me gusta. E supoño que a xente que está relacionada co mar, iso é algo que pesa moito, que che gusta estar en contacto co mar. Porque hai traballos duros, o meu é moi repetitivo. Como me di meu fillo, digo, vas a contar berberecho? Sí, conto berberecho. Básicamente, é como non che guste. Claro, é algo máis, ti relacionas con outras cosas, pero despois é... Aconsellarías entón ao teu fillo que se dedicase ao mesmo que ti? Como? Perdón? Se aconsellarías ao teu fillo que se dedicase ao mesmo que ti? Que, perdona, pero eu creo que me estou quedando algo sorda, non é tu culpa, eh? Eu juro do teu. Sí, se ti recomendarías ao teu fillo que... Si recomendaría ao meu fillo... Que se dedicase ao mesmo que ti. Sí, pero non España. Te odio. É moi difícil. Aquí está moi complicado. Ganarte a vida. Eu falo desde a miña profesión. Eu, cando estuve en Inglaterra, tuve unha posibilidade de quedar a estudiar alá. É algo que non, que a veces sí que me que recordo que me arrepentira de non quedar a estudiar alá. Porque alá son moitísimos menos anos. Acabas con traballo, estás moito máis valorado. O sea, aquí algúns temos a sorte de poder traballar no noso, pero sei que moita xente non ten esa sorte. Ni sabemos por canto tempo. É o máis duro que sería? O máis duro, hai moitas cousas duras. O máis duro foi habituarse, conocer realmente como funcionaba todo. Os carreños, os galegos somos un pouco así. Todo é bueno. E máis duro foi eso. Traballar sola non me gusta tampouco. Gústame traballar en equipo. Eu fui feliz cando traballar. Por certo, en alguna consultoría, que por exemplo en Xeñería Química, que traballei uns meses, eran todas mulleres, ingenieras, e nos levamos a parte de medio ambiente, éramos todas mulleres. Encantoume, o sea, traballar en equipo. Cando estuve co departamento de ecoloxía, igual, éramos todas mulleres, menos un home, que facía fitoplancto, os demais facíamos. Éramos mulleres, levas o traballo de outra maneira. Aquí traballas relativamente solo, inda que estamos en contacto todas as existencias técnicas de Galicia, estás en contacto con proxectos de investigación, que para salir un pouco non podes estar aquí aislado na túa mesa, no? De oficina. Entón, eu procuro, nos proxectos que se me presentan, procuro colaborar con científicos da Consellería do Mar, con CIMA, con departamentos universitarios, ou mantendo contactos anuales con as existencias técnicas, que solemos ter problemas comuns. Facendo mención ao obxectivo desta entrevista, sabe vostede que o día 8 de marzo é o Día da Muller Traballadora. Uh-huh. É o día que se celebra para reivindicar a incorporación da muller ao mundo laboral. Ti, que consello lle darías ás novas xeneracións para mellorar esa desigualdade? Llorar esa desigualdad. Pues esto me lo tenía que tener preparado antes de venir. Pues ya te digo yo, la filosofía no lo mismo. Tampoco me. Vamos a ver. ¿Qué consejos le daría? ¿Qué deberían hacer? Yo creo que es una cuestión de hombres y mujeres, de las dos partes, por supuesto. Um...
me has cogido, esto no me lo esperaba, ¿eh? Seguro que tengo consejos de qué cuesta, pero ¿qué te dirías, Santo? É moi difícil nunha cultura que damos todo por suposto que é así, non cuestionas, é moi difícil meter unha brecha, porque hai cousas que damos que, que pensamos que é como aire que respiramos, hasta que non o quitan, non sabemos que non nos damos conta, non? Pois o tema, estamos inmersos nunha serie de roles, nunha serie de... Moitas veces non sabes se é por machismo ou porque lle caes mal, simplemente, que unha, a veces non sabes se é unha cousa personal ou realmente hai mal. Eu creo que a vida é difícil, relativamente difícil para todo o mundo, e todo o mundo se agarra aos seus privilexios, as mulleres aos seus e os homens aos seus, é moi difícil de soltar. Considero moi feminista na parte de que sí, que creo que temos que hai que temos que reivindicar dereitos humanos, como mulleres humanos, que as mulleres teñen unhas diferencias cos homens, por suposto, pero que hai que reivindicar, que por iso non eres menos nin máis, por ser diferente, e que a muller ten que buscar o seu sitio como muller. O sea, me refiero que hai moitas cousas que, como nai, por exemplo, como que a sociedade, que as mulleres está nun mundo reservado, son as mulleres cando é unha cousa de todos, non só das mulleres, para cargar con ese lastre. Entón, a hora de facer outras cousas, temos demasiadas responsabilidades. Entón, creo que se lle apoia máis aos homes na cuestión laboral, na proxección laboral, que as mulleres, que o teñen máis difícil, porque ademais asumen outras responsabilidades. No caso de soldos está claro, non? Eso son cifras. Un home ten que ganar máis que unha muller porque un home ten que levar o peso de todo. Entón, un home que non gana cartos, me refiero que hai que darlle darlle por lo menos un sueldo digno a ese home, non? Unha muller xa lo complementará con outras cosas. Pero un home, non? É como dicir, jo. Porque a veces, aseguro que non se lle paga máis ás mulleres non porque non haxa cartos, A veces é unha cuestión cultural, non só de que non haxa cartos. Non sempre, Non sempre. De feito, as mulleres que van ocupando un pouco os postos que menos pagados son, pero a mellor se foron ocupados por homes, pagábaselle máis. Non sei, hai moitos factores, eu penso, Despois temos o tema da crisis, de que hai pouco traballo, de que tanto vamos como as mulleres já están ganando moi pouco, estamos ganando. Entón, ti no, que... Yo non lo he analizado. Yo es que non me sentía socióloga. Que dirías o teu fillo sobre este tema? Que opinión expresarías? Home, intento que me... porque penso que esas cosas dentro da familia tamén é un exemplo. Eu tuve unha familia que sempre tuve moita libertad e que non, inda que ten cultura machista, dentro da miña casa é cultura machista, hai uns roles, non? Pero, por outro lado, tamén a mente aberta, sabes? Non é decir... A ver, eu creo que co exemplo, sobre todo, forma de relacionarte, iso vale moito, dentro da tua casa, porque fora... Que lle podo dicir? Pois que co teu exemplo, que lle digo? Joder, non sei... É fillo único. Seguro que o fago, pero non che sei dicir o que. Ten irmán. É fillo único, sí. É fillo único. No suposto caso de, por exemplo, se tuvera unha irmá, como manexarías esa situación? A mí non me gustaría separar tarefas de home e muller. De feito, teño un irmán e unha irmán, e non me gusta ese rollo. Non me gusta na miña casa que haxa tarefas. Hai tarefas, simplemente. Non hai tarefas de home nin de muller. Non me gusta, nin quero que se sinta el mal por estar lavando os platos. Por meu pai, por exemplo, ve a meu cuñado lavando os platos e mira pa miña irmán. Ahora xa non, O xa... Pero ao principio, se viña de traballar, que se puxara a lavar os platos, a ver que era eso. Ves, eso non. Eso creo que está superado. Xa está empezando a superarse, sabes? Que non o supere porque le viene bien. Porque vamos, le viene bien ser así. Porque o traballo da casa é de todos. Inda que traballes, ti tens que traballar na casa. Inda que traballes fora.
Pola nosa parte, rematamos as preguntas. Se eles che queren formular alguna máis... Me has cogido, perdonar, por el batiburrillo. Pero bueno, está ben explicado. Cal é a túa xornada laboral? Bueno, eu na oficina estou de 9 a 2, pero despois fago traballo tamén na casa ou teño salidas de campo, depende das épocas, pero ali na oficina estou de 9 a 2. Miguel, quería te preguntar, cantas persoas forman parte da cofradía de San Bartolomé? A que te refieres? Forman parte? Cantas cofradas, cantas en xeral, 2000 persoas, decides? Socios. Vamos a ver. Pensei que non é exacto, é así, a la boca. Se me está acabando a batería, xa non teño máis, temos 3 minutos máis. A ver, barcos hai sobre 427. A ver, eso significa... Mira, para que quede grabado, a pregunta es... Sobre 1500 mariscadores hai. ¿Tienes próximo que haxa unha patrón maior, muller, nunha cofradía, humanos? Tal como está organizada a cofradía de... a lei de cofradías, tal como... con la normativa, en Noia sería difícil. Non é imposible, porque hai moitas armadoras que son mulleres. Hai moitas mulleres que teñen barcos, que están ao seu nombre. Pero como vai por sectores, o sector da flote é moito máis forte, que está dominado por homes, os representantes son ser homes, pero cada vez, pero bueno, de feito, bueno, tivese, hai 20 personas, 21 que de representantes da cofradía no goberno da cofradía, creo que hai 2 ou 3 mulleres. De 21? Sí. 3 mulleres? No, porque a maior parte do sector é a flote, marisqueo a flote, entonces non teñe representación. Porque a maior parte das mulleres que forman parte da cofradía van a pé. Tamén van a flote, pero van como tripulantes, inda que son armadoras, normalmente son armadoras, pero non están traballando no barco rastreando. Normalmente te podes ir como tripulante, pero vas escollendo, por exemplo. Porque quen ten peor permiso é o barco, e despois ti empleas a xente que quedas dentro do barco. O barco ten un tope para 2 tripulantes, para 1, para 3, pero ti tendo ese tope, ese tripulante pode rastrear ou pode estar escollendo. Entón, escollendo hai moitas mulleres. Cada vez hai máis mulleres que rastrean tamén, que collen o rastro e rastrean. Sí, pero que falábamos que non hai a representación de mulleres donas de barcos, o sea, que é... Non. O sea, donas da sorpresa. Inda que este o barco o mellor seu nome, ou ser matrimonio dos dous, quen está traballando no barco é ele, e quen é... Que o representante é. Non, solamente era para constatar unha realidade, non? Sí. Acabamos de ver. Faltan 30 segundos. Si quisites unha pregunta rápida. Sí, no, digo, que se me acaba todo ya. No tengo más. Que sala o agradecimiento, non? Sí, muchas gracias. Gracias a vos. Estoy corriendo de aquí. Aquí corta e pega, non? Ou vas a echar, la vais a echar así? Non, vamos a montar. Corta e pega. E non vai. Ti sairá toda a teira. Ti sairá toda a teira, sairá todo. Eso le pondremos o croma ese de atrás, veremos, por supoño, o traballo de cousas que facedes no mar, nas distintas profesións. Vale. Ou pondremos o mar ou alguna cousa. Solo poñemos as mellores partes, Les podemos escoger.